empecé a coser con 14 anos e tiña unha veciña que eu estaba sempre ali cosendo con ela. Entonces despois a miña nai eu sempre estaba dicindo que quería aprender a coser e ela meteu-me nunha academia aos 14 anos e despois estuve en 2 braus nas vacacións do brau e vai ali a aprender a coser con ela e pagaba, éramos 13 ou 14 rapazas. Entonces, pois, estábamos ali aprendíanos a coser. E despois había que pasar fíos e hilvanes. E depois eu cheguei en Alemania e depois ali xa era distinto completamente. Era todo con alfileres. E depois ali siguen facendo máis cursos. E, bueno, así foi a miña vida en Alemania. E, si, estuve traballando sempre en casas de costura boas. Facíamos de todo, facíamos vestidos de novia, facíamos de todo, facíamos arreglos tamén de traxes boas. Primeiramente estuve nunha tienda 2 anos, de dependienta, e despois de ali salín estuve cosendo toda a vida hasta que viñen para aquí, para España. E pois siguen aquí e siguen cosendo aquí. Meus pais ten en León unha casa, viven en León, na provincia de León, e eles pois viven ali, e ali foi onde aprendí a coser tamén. E pois viñen para aquí, para Llariz, porque o meu marido é de aquí de Llariz, viñen para aquí e abrín unha tienda de nenos, de roupa de nenos e telas, que cosía. Entonces, pois despois eu cosín para muchísima xente, e os nenos cando facían o carnaval, pois viñan ali un montón deles, a veces xuntábanse 15 ou 20, estaban uns fora e outros dentro, e bueno, así foi a costura aquí en Allariz. E despois tuve moitas anécdotas, por exemplo, unha señora que era tan forte que non me chegaba a cinta para medirse, e depois había outra que non me chegaba ao doble da tela para facer a roupa. E, bueno, e depois tamén houve unha persona que era moi boa clienta, pagaba moi ben e todo, pero era moi repugnante, moi meticulosa. Entonces, collín unha vez por Semana Santa cobrei o doble, digo, para que non volvera, pero a muller volveu igual, ela volveu igual. Tende o día doxe que casi me cliente, porque non traballo, senón a costura é un traballo moi sacrificado e a costura non se paga o traballo que dá. A xente dice, vou a la tienda e la compro igual, pero que a comprar a tienda non lle senta como a que faz tú, nin loca. Entonces, claro, a xente, pois, home, se tú queres, se unha prenda costa 5 ou 6, o sea, 40 euros feita, que para facerla tens que facelo moito máis caro, porque non podes facela por ese precio. Entón, claro, a xente, pois, entonces collín e deixei-no, aquí estuve en 17 anos ca tienda, e despois un bo día, pois, fui a traballar co José Ramón, co Garrido, e listo. Sí, aunque, pois, dice unha cousa, as reparacións son máis difíciles que fazer de novo, Tú se fais unha prenda de novo, córtala e faila e xa está. E as reparacións son moito máis difíciles. O que pasa que é outra maneira, e tampouco hai reparacións moi grandes, son baixos ou cosas así. Pois mira, 17 anos en Alemania, 17, tuve unha tienda 34, máis 4, 38 anos. Sí, prácticamente estuve toda a vida cosa. Sí, así me gustando. Ainda hoxe estou facendo a unha sobrinha que teño pequeniña, que ten ano e medio, uns vestidos preciosos. Sempre me gustou moito eso.